Os Reis Magos tamén se deixaron ver hoxe por Meis. Ali atopámolos bebendo unha cunca de chocolate quente e que con tanto traballo que teñen por diante, as súas maxestades aproveitan para repoñer forzas en todas e cada unha das súas paradas. Moitos dos nenos tomaron nota e xa andaban a pensar cal vai ser o menú que lle van ofrecer esta noite ás súas maxestades. 3 galletas para cada... solo? No, más. Gaspar aproveitou para lembrarlle aos rapaces que na súa viaxe non van sós e que tamén lles teñen que poñer algo de comer aos camelos. Claro, que nuestros camellos también tienen hambre, ¿eh? Acordaros de ellos. Entre hinchables, xogos e música, os nenos aproveitaron para falar cos Reis Magos. Se que foron conversas moi divertidas nas que os tres de Oriente se interesaron polos estudos dos cativos, polo seu comportamento e sobre todo por saber que agasallo queren atopar mañá ao despertar. Preguntáronme se me portara ben e que quería. Que notas saquei si me porté moi bien. Que ao mellor non tiña todo o que lle pediría. Por que? Porque teñen que repartir en moitas casas. O que si teñen claro os nenos e nenas é que as súas maxestades teñen hoxe moito traballo por diante. O propio Baltasar non lo confirmaba hoxe dende Meis, aproveitando para agradecer o bo facer de todos os seus axudantes que por estas datas lles botan unha man. Temos moito traballo, gracias a Dios contamos con axudantes que sempre nos están botando unha man, senón sería imposible. E que os paxes colaboran e moito nesta noite tan especial, contribuindo a que os Reis Magos cheguen a todas as casas. En Meis, un deses axudantes contounos cal era a súa misión hoxe. Eu agora estaba me pasando as chuches eu darlle a él para que él dara aos nenos. E para os que teñan intención deste ano tentar atopalos na casa, hai que recordar que os Reis Magos son moi xirandeiros e que é prácticamente imposible velos, pero moito ollo porque sempre deixan algunha pista. Y a veces, bueno, dejamos alguna pisada porque a veces está lloviendo y manchamos el suelo, pero bueno, tenéis que perdonarnos. Con pegadas ou sen elas, unha cousa temos clara: esta noite toca deitarse cedo para que a maxia do Nadal nos sorprenda unha vez máis.